O Concello de Pontevedra pon os ollos na xunqueira de Ponte Sampaio. O Goberno local presentou un proxecto de recuperación e rexeneración desta zona, un dos espazos naturais máis atractivos do municipio. Proxecto ambicioso e agardado, especialmente polos veciños de Ponte Sampaio. Hoxe máis que nunca, que estamos nun momento de preocupación medioambiental e de crise climática e de quecemento global, etc., pois temos que protexer a costa e poñer en valor os nosos recursos naturais, non? Actuarase sobre un espazo de máis de 25.000 metros cadrados entre a Ponte Medieval e o Colexio Público. Un dos eixos da intervención é o aumento da praia, que pasará de ocupar 3.300 metros cadrados a máis de 7.300. Protexer a costa, en segundo, poñer en valor os recursos naturais, en terceiro, poñer en valor tamén a cultura inmaterial e en cuarto, e moi importante, poñer en valor a memoria colectiva do lugar, non? Por lo tanto, tuvo moita importancia unha serie de consultas cos veciños do que querían, de como estaba, para poder elaborar o proxecto, non? Tamén instalaranse 2 embarcadoiros nos extremos da xunqueira para fomentar a práctica de deportes de auga e construirase un espigón no río. A área completarase cunha zona a modo de campo da festa e 2 aparcadoiros. É unha actuación de futuro, pero na que levamos xa traballando varios anos, non? Digamos que a cuestión máis fundamental foi a retirada do campo de fútbol e tamén do palco da festa, que está executada, tamén dos baños, e outra cuestión que fixemos foi a ampliación da praia. A actuación está pendente da autorización de costas que tenden de 2016 parada a solicitude de desafectación destes terreos. O Concello prevé investir 5,33 millóns de euros, de aí que presentaran o proxecto a convocatorias abertas de fondos europeos.